Hola, ¿qué tal? Son Víctor Mascato, son, bueno, o editor da editorial Triqueta Verde e fago vos este vídeo para explicar pues, un pouquiño pues, bueno, como está a nosa humilde opinión e bueno, a humilde experiencia como editorial pequeniña que somos para a traducción de libros de outras linguas, especialmente o galego. Nós, como xa contamos, bueno, pues somos unha editorial infantil, especializada en literatura infantil e, bueno, a nosa experiencia no mundo da traducción non é moi grande porque non somos unha editorial que apostamos por, bueno, polos libros de produción propia, pero de vez en cando xorde a posibilidade de facer algunha cousa ou cubrir algún oco no teu plan editorial con algunha proposta que che resulta interesante. Nos bueno, pues como participantes activos no mundo editorial, pois acudimos ás principales feiras de editoriais infantil e moitísimo, coñeces moita xente, coñeces outras propostas, cheganche catálogos para compra-venta de dereitos procedentes de libros tamén. E, bueno, como dixen antes, a pesar de que non somos unha editorial que fundamentalmente compremos dereitos para a produción, nos o que nos gusta facer é máis ben o contrario, gustanos producir os libros con autores e ilustradores daqui, pero non descartamos a idea que de vez en cando facemos algunha produción propia. Algunha produción propia, non, perdón, algunha produción estranxeira, quer dicir, traémolo o libro e traducímolo. Para nós existen existe unha diferencia bastante grande entre bueno, acceder á traducción dos libros a outras linguas. Pode ser a través dun método que se chama coedición, na que unha editorial máis grande, unha editorial, bueno, pues con moito peso, con un gran volumen, pois decide facer unha coedición e chama moitas editoriais pequeniñas para sumarse á edición principal, que normalmente é inglés, francés, para sumarse a outras linguas, non? Aproveitar un pouco as economías de escala da súa impresión e aproveitar e nos imprimir unha pequena cantidade do galego. Vale, eso sería unha primeira modalidade, ou unha segunda modalidade sería, pois, bueno, pois que a través de contactos con outras editoriais, pois a veces cheganche posibilidades de adquisición de algún título, pero non a través dunha coedición, sino que tú mismo te encargas de deseñar o produto e de leválo a cabo. A idea non xorde de ningún sitio, xorde de oportunidades que aparecen no mercado. Bueno, hai editoriais que teñen líneas editoriais que están, bueno, pues con líneas de clásicos que se traen á lingua galega, de parte, pois, engádelles ilustración ou engádelle algún deseño novo. E tamén están as simples traducións aproveitando o deseño original da obra. Eu vou vos ensinar aquí porque preparei aquí un pequeno material para máis ou menos saber de que estamos falando. Por exemplo, un dos nosos libros, que era unha vez un unicornio no unicornio, pois, bueno, chegounos a nosa proposta, é un libro prácticamente feito, no que nos, única e exclusivamente, este libro en concreto de Franz Lincoln, cuarto, e nos fixemos a traducción, única e exclusivamente. O deseño está feito, pásenche uns arquivos ou editables especiales sen debuxo, nos que tú tes que encargarte da traducción, encargarte da maquetación, poñer o texto no teu correspondente idioma, neste caso o galego, e poñelo nos sitios que eles mesmos te indican, verdad? E o resultado sería este. Si apreciades, pues, prácticamente o deseño, non intervimos no deseño do produto, simplemente intervimos no que é a traducción. Aquí a traducción, a diferencia de outros sistemas de edición, aquí cobra relevante importancia, porque a hora de traducir un libro de outra lingua,
encontrámonos unha pequena dificultade en canto á sonoridade do texto, se o texto está rimado, hai que encontrarlle o sentido ao texto traducido ao galego para non ser importante, que teña o seu sentido, que non se note forzado á hora de traducir, que non sexa unha traducción literal, sino sexa máis ben, entre comillas, unha interpretación do texto. Sempre que se poida será a traducción máis menos literal, pero noutros casos é un pouco imposible. Por eso que nos encontramos moitas veces con obras que beben da mesma fuente, por exemplo, un libro en inglés, e que depende de quen a traduza, podete encontrar con un libro cunhas características ou con outras características. Eu teño lido traducións de libros bueno, pois verdadeiramente forzados, e teño leído verdadeiramente traducións moi boas. Por iso que aquí o papel do traductor, para min, baixo o meu punto de vista, é bastante importante. Nos surdiunos unha complicación bastante grande porque nos gustábanos unha das últimas propostas que fixemos a proposta, chegounos, digamos, o arquivo, era un libro no que nos lle demos un diseño distinto, participamos no diseño, quer dicir, eles nos deron os arquivos editables orixinais e nós decidimos en que formato vai. Por exemplo, este que teño aquí, chegou no seu día unha proposta en tapa rústica, no que tiña, bueno, pues un deseño, un formato de libro totalmente distinto e nós convertímolo noutro deseño, engadímoslle elementos novos como un foil stamping, tapadura, engadímoslle tamén aquí unhas reflexións do autor que nos parecían importantes pola temática do libro e neste caso, por exemplo, encontrámonos tamén con unha dificultad adicional que era a propia traducción, porque era un texto original en inglés e claro, era rimado. Entón, a traducción literal do texto non había xeito, non se daba a forma. Aquí cobra especial relevancia a interpretación que fai a autora da obra original e a convirte nun texto que sea que non sea forzado, que sea entendible e que teña a súa propia rima e que teña tamén o seu propio ritmo. Entonces, esas a veces son as pequenas dificultades que nos encontramos á hora de traducir os libros. Volvo a recalcar que o papel do tradutor, neste caso, para min é fundamental. As alegrías que nos atopamos a veces é que á hora de traernos obras relevantes de outras editoriais estranxeiras ao mercado galego é que moitas veces é un risco porque, bueno, eu como consumidor tamén e aparte como editor penso que temos que apostar polo noso e temos que tamén aportar o noso greíño de arena á produción propia daqui da terra, pero que a veces levaste sorpresas no sentido de que hai cousas que funcionan noutros mercados e que aquí tamén funciona. Entonces, vexas o caso deste libro. A planificación dunha obra, de unha traducción dun libro para chegar telo físicamente depende de como vaia. Se é, como expliquei ao inicio da sesión, dependendo de se é un libro que provén dunha coedición na que temos unhas pautas determinadas e temos uns prazos de entrega para facer o traballo e nos liberamos del, vai por unha vía e se en cambio se chegan directamente os arquivos editables e si participas no diseño, elixes o papel, elixes que tipo de formato é, temos cuidado co texto na etapa de correccións, na etapa de deseño, de si hai contraste ou non, etcétera, etcétera. Eso, máis ou menos, as planificacións son totalmente distintas. É unha mágoa porque moitas veces neste contexto, sobre todo na nosa parte que é a edición infantil no formato álbum ilustrado, a pesar de que hai subvencións abertas incluso por parte da Consellería para cubrir os gastos da traducción, nestes casos son prácticamente irrelevantes porque aquí o que estamos vendendo no formato álbum ilustrado é formato con ilustración. Os textos son moi pequeniños, entonces é unha gran cantidade de traballo que temos que facer para presentar un pequena
solicitar unha pequena subvención para cubrir a traducción da obra, que prácticamente non ten sentido facela, polo menos pola nosa parte. Igual estou dicindo algunha tontería, pero, bueno, a nosa experiencia é isa. Ideas, e que ideas poderíamos ter sobre isto? Gustaríamos tamén, como editorial, ter un pouco a mente aberta neste sentido de se atopamos obras que funcionan noutros mercados, deberíamos de traelas aquí tamén ao mercado galego, porque non podemos ser alleos o tampouco que pasa ao rededor noso, non? Si cabe, esta non é a editorial idónea, porque nós, a pesar de que sí que facemos cousiñas así puntuais, non vivimos deso, non vivimos da traducción. Hai outras editoriais de outro corte que sí que o fan, pero nós non, o noso tema non é a traducción. É máis, nós solemos producir directamente a obra en galego e en outros idiomas do territorio nacional. Entón, a idea que temos é seguir por ese camiño, pero entendo perfectamente que habrá que a falta que hai no sector no mercado galego de obra en galego, hai que cubrila, e tamén hai que cubrila con esa parte de productos que sí que están funcionando fora e que necesariamente que se a xente o que quere consumir que está funcionando moi ben noutros mercados, a única posibilidade que ten é consumila en castellano. Entonces, é un pouco así, un pouco raro, non? Entonces, nós sí que facemos os nosos pequenos proxectos de traducción. Posiblemente nun futuro fagamos algún tipo de proposta un pouco máis elevada, quero dicir, podamos acudir ao mercado e traernos cousas, como ben dixen fai un momento, que poidan funcionar, e pouco máis. Quero dicir, cales as cousas máis importantes para o noso punto de vista, para calquera que se propoña editar un libro, traerse un libro de outro idioma e facelo primeiro, ver un pouco como funciona, como está funcionando o mercado con ese tipo de produto. Segundo, xo viño dicindo durante todo a exposición que estou facendo, é a traducción, que sexa unha traducción non forzada, que sexa unha traducción que conserve, que se lea como original en galego. Penso que para min ese é o máis importante, e que despois que, bueno, pues acertar co diseño e acertar tamén coa proposta, que sea unha proposta acertada. Eu, baixo o meu punto de vista, para min esos son as cousas máis importantes que hai. Sobre todo, daste conta a hora de ir a feiras e bueno, pues eventos tanto nacionales como internacionais, daste conta de moitísimas veces do potencial do mundo da edición. Bueno, gustaríache traelas tamén para o mercado galego, non? Entonces, bueno, pues pouquiño a pouco iremos tamén explorando esa vía. Sin máis, moitísimas gracias por escoitarme e, bueno, espero habervos axudado un pouquiño con todo este tema da traducción dos libros de outras linguas ao galego. Moitísimas gracias.